Boa tarde a todos e a todas que estão nos assistindo de maneira síncrona. Meu nome é Taine Gaspar, sou secretária da Associação Internacional dos Estudos Galegos. João Lagares, o presidente da associação, está aqui também conosco, né? Escondido nos bastidores. Vamos dar as boas-vindas à Cristina Negreira, nossa convidada desse mês, nesse programa que a gente intitulou Encontros à IEG, e que acontece, né, uma vez por mês, trazendo convidados, propostas de apresentação de livros, apresentações de trabalhos acadêmicos, envolvendo toda essa comunidade que nós temos de associados aqui da IEG. Joana, se a gente puder já chamar a Cristina para a gente dar as boas-vindas. Estávamos com... Bos días, bueno, bos días a Brasil e boa tarde aquí a Galicia. Sim, Cristina, bem-vinda. A gente estava falando agora, né, nos bastidores, que é a terceira participação da Cristina, né, nos eventos da IEG. Estamos muito contentes que ela tenha voltado agora para apresentar o seu primeiro livro. Eu vou fazer uma apresentação muito breve da biografia da Cristina, né, comentando também um pouco sobre a trajetória acadêmica, e a gente vai passar a palavra para ela e retornamos para as perguntas. Bom, Cristina Negreira Barcia é uma professora de literatura e língua na secundária, é apaixonada por aprender, feito que explica sua formação heterogênea. Conta com uma licenciatura em jornalismo, grau em língua e literatura espanholas, um mestrado em estudos internacionais, outro em professorado na especialidade de línguas e um doutorado em estudos culturais, grau profissional em música e títulos da Escola Oficial de Idiomas em galego, francês, inglês e português. Atualmente está cursando o grau de História da Arte na UNED e se aventurando pela língua italiana. Hoje a Cris veio apresentar o novo livro dela. A gente vai comentar um pouquinho sobre o formato, né, fazer uma apresentação. E boas-vindas de novo. Muito obrigada pela sua constante participação na IEG. Fico muito feliz. Em nome de toda a associação, a gente agradece muito a sua disponibilidade e interesse. E deixa a palavra com você. Talla, moitísimas gracias pola presentación e, bueno, a IEG pola oportunidade, non? Con Xoan aquí nos controles técnicos e o resto de persoas. Porque é a terceira vez, como diste, que me dades esta opción de falar, de presentar, e estou, pois, moi contenta. Pois sí, como dice, veño aquí a presentar un libro hoxe, teño por aquí para ensinar. É un libro que se titula Pozo Garza, a luz máis alá da poesía. Está editado por Medulia Editorial, a quen lles dou xa, en primeiro lugar, as gracias por confiar en min neste proxecto dunha escritora novel, porque nunca antes publicara un libro, artigos académicos sí, pero un libro non, e sobre todo pola paixón que puxeron neste proxecto, que foi bastante desafiante a hora de maquetar, porque xa adianto que neste libro que hai máis de 100 ilustracións. Non sei se tedes por aí algunha pregunta, tallan por aí, ou se non, pois adianto máis cousiñas. Bom, acho que seria interessante, né? Eu acabei não comentando que o seu doutorado foi também sobre a Luz Poço Garça, né? Então, talvez a gente começar contando um pouquinho sobre a sinopse do livro, mas também com a sua relação com essa escritora, porque ela. Pois sí, mira, eu fixe unha tese de doutoramento que comecei fará uns 7 anos, 8 xa case, e finalicei fai 3, máis ou menos, sobre Luz Pozo Garza, non? Despois gustoume tanto Luz Pozo Garza que fixen un traballo académico a maiores sobre ela para terminar na UNED a Filoloxía Española, que terminei agora en febreiro. E eses dous traballos académicos pois foron un pouco condensados e sintetizados no libro. O porqué Luz Pozo Garza, pois penso que é unha escolla bastante anecdótica, porque eu cando me decidín a facer un doutoramento, tiña claro que quería que fose sobre algo ben fallado a cultura galega, no que estivese implicada unha muller, porque sabemos que normalmente no canon, cando se estudia un canon literario xornalístico que esa, as mulleres adoitan a non aparecer ou a estar nun segundo plano, e quería intentar poñer alguén dentro dun canon para que houvese investigación sobre esa persoa. E entón comenteille isto pois a Carmen Blanco, que foi a miña codirectora de doutoramento,
e posteriormente unirse a este proxecto Claudio Rodríguez Fer. Pois ben, Carmen quixo saber un poquinho sobre a miña bagaxe pois, cultural, formativa, etc. Expliqueille que estudara xornalismo, que era profe de literatura, que estudara música no conservatorio, que tamén estudara varias linguas. Fíxolle gracia porque dixo que tiña en mente a unha figura, gran figura da literatura galega, cun perfil, cunha formación semellante, non? E faloume de Luz Pozo. Claro, eu pouco coñecía dela, porque como acabo de dicir, cando eu estudei no Instituto Bacharelato, nese canon de escritores contemporáneos, Luz aparecía pois cun parágrafo, é dicir, sabía que era unha poeta, que xa estaba bastante maior cando eu estudara, que era coñecida, pero tampouco se afundaba moito máis, non? Entón, empecé a investigar e vin que ela estudara filoloxía, que estudara no conservatorio piano, no seu caso, eu flauta traveseira, ela piano, que era políglota, que de feito tiña textos en varios idiomas ou traducións, que levou a cabo a dirección de 2 revistas culturais, é dicir, bagaxe xornalística, sentime moi identificada, obviamente salvando as diferencias, é dicir, Luz Pozo Garza, poeta de renome, premiada, académica da Real Academia Galega, pero sí que había pois uns intereses comúns entre os seus e os meus, e quedei cativada. E como que isso foi trabalhado no livro, né? Porque a primeira característica super interessante do livro é que ele é um pouco ensaio, mas um pouco uma novela policial, né? Si, de Então, feito sentime un pouco abrumada cando tiven que clasificala, non? Porque non sei se se ve aquí na portada, debaixo, pon ensaio, non? Porque pertence ao ensaio. Había que adscribir algún tipo de colección dentro da editorial, de Medulia. Foi complicado o cale paradosal porque eu son profesora de literatura, é dicir, teño claros os xéneros, pero claro, o contido deriva de 2 traballos académicos, e un deles é unha tese de doutoramento, iso é ensaio, non? A afán é divulgación de coñecemento que ademais estaba esparecido, repartido, non? Porque recompilo textos e ilustracións que case ninguén coñece. Intento ordenalos e dalos a coñecer, iso é divulgación. Pero claro, hai unha voz narradora en primeira persoa que é a detective negreira, que son eu. E de feito o formato pois é policial, porque, por exemplo, a detective vai facendo líneas do tempo do que fixo a sospeitosa, non? Entre comillas, que neste caso a sospeitosa é Luz Pozo Garza. Cando vou tendo textos ou moita información e non sei como poñelos, pois o que fago é poño un corcho cunha chincheta, non? Porque claro, hai que ter en conta, fago fichas policiais, pero en vez de sospeitosos, pois de revistas, porque claro, hai que ter en conta que Luz Pozo Garza creou durante 70 anos, que escribiu poesía, ensaio, prosa, ilustracións, textos heteroxéneos que son de difícil catalogación, contos, dirixiu revistas culturais, participou nunhas 50 revistas que eu teña documentadas, é moitísima información. E quero que sea unha información que chegue ao público de maneira sinxela e tranquila, que non sexa unha ráfaga de datos, non? Porque claro, a tese ten case 700 páxinas, o outro traballo académico ten como 50, falamos de case 800 páxinas, que aquí se sintetizan en 183, vemos que é un volumen non moi alto e con moitas ilustracións. E despois quería dar ese toque policial, porque a min me fascinan os misterios, os thrillers policiais, e creo que tamén se captan a atención. Entón, eu dixen, vamos a ver, os policías, os investigadores, pois toman notas na libreta, non, para poñer claras as ideas, outros nos corchos, chinchetas, outros como Sherlock Holmes, pois para pensar toco o violín. Eu que podo facer? Non, eu teño que diferenciarme como detective. E cheguei á conclusión de que podería facer audios, mini podcast, resumindo os achados que eu facía. E a música de fondo que se fose pianística, porque Luz Pozo Garza era pianista. Entón, no libro hai 9 códigos QR que van remitindo a unha web miña cos audios, cos podcasts, nos que nun minuto e medio se reflexiona sobre o achado feito. Entón, claro, pode haber unha doble lectura. A xente que o mellor sea máis auditiva pode ir escoitando os audios. A xente que sea máis lectora, os textos. A ver, o ideal é combinar, pero
é unha obra a que unhas persoas se pode achegar dende múltiples lecturas, non? E pegando o gancho sobre as pessoas poderem, né, adentrarem a essa história de diversas maneiras, né? Um livro que a gente tem uma combinação muito diversa, né, de elementos formais. Qual seria o público esperado? E o que a sua formação, né, como sua formação influenciou? Porque em muitas entrevistas, né, que nós vimos sobre o livro, falava sobre também o seu alunado, né? De que maneira ele entra também nesse projeto. Si, a ver, é certo que eu considero que neste libro, por unha banda, se nota moito a formación heteroxénea que teño, porque, por exemplo, a impronta máis importante é filolóxica. Eu fago clasificación de textos por xénero, se é ensaio, se é narrativa, se é lírica, etc. É dicir, hai unha formación filolóxica que se nota. Pero, por outro lado, creo que tamén se nota a xornalística, porque, por exemplo, isto de facer podcast, notase moito pois a miña querenza pola radio. Eu empecé traballando en radio. A radio é a miña paixón, incluso cando dou clase nas aulas no instituto, levo o alumnado á radio. Entón, esa impronta xornalística notase tamén nesa idea de facer títulos que capten a atención, non? Porque un xornalista, sobre todo, se escribes no xornal, que eu traballei nun xornal, tens que facer textos breves e lixeiros e que capten a atención. Entón, creo que tamén se nota ou se intentei que se notara, non? E, por outra banda, pois eu estudei no Conservatorio 10 anos, teño grado profesional de música. Eu penso que se nota, sobre todo, cando fago esos podcast, pois na escolla musical, é a banda sonora, bueno, o compositor é Jan Tiersen, francófono, é a banda sonora principalmente de Amélie, da película. Creo que se nota moito nas pausas, nas cadencias, cando intento mesturar esa música co texto que digo, hai unha vocación musical, non? A intención está, non sei se se aprecia, xa diredes cando teñades o libro a vosa disposición, pero foi un pouco a intención. Incluso, e despois, por exemplo, sobre o público obxectivo, teño que dar unha resposta moi a galega que depende. A ver, é certo que sendo un ensaio, pois o principal público, non, no que pensas cando escribes, pois son filólogos ou filólogos no doble sentido, ou ben con formación filolóxica ou que aman, que están apaixoados pola literatura. Pero claro, por outro lado, intento que sea tan divulgativo tamén en parte por de formación profesional, porque agora traballo como profe de literatura, non, nas aulas, intento que chegue ao máximo nivel de persoas posible, e ten esa lectura, sobre todo, de detective, que conta unha historia, conto como fun a unha biblioteca, o mellor conto que teño dificultades para clasificar un texto nos xéneros, explico por qué. Entón, é certo, creo que pode haber unha lectura máis do público seralista, non? Por exemplo, pásame pois con coñecidos meus que mercan o libro co len e dime, anda, jova, é ensaio, pero entendo perfectamente sendo alguén totalmente alonsado, afastado da literatura. E despois, é unha lectura que eu penso que o alumnado de bacharelato pode asumir perfectamente. De feito, aquí deixas a unha sexción promocional. Se hai profesores de literatura escoitando, penso que é un libro que pode ser interesante para traballar con el pois en bacharelato con 17, 18 anos, porque mestura xéneros, hai moita metaliteratura e metalingüística, porque cando falas de clasificar xéneros, de escribir, incluso se pode reflexionar moito sobre a evolución lingüística de Luz Pozo, porque os primeiros textos están en castelán, os que aparecen aquí, despois houve unha transición ao galego. É dicir, creo que é un libro que pode dar moitísimo para un club de lectura en bacharelato, é dicir, que incluso ese público que xa non é adolescente, pero que ainda non é adulto, pode chegarse a ele. E despois, claro, tamén está o público experto, especializado investigador. De feito, deixo aquí suxestións, hai moitísimo sobre Luz Pozo sen investigar, moitísimo. Eu penso que aquí pode facilitar moitísimo a investigadores que queiran facer traballos ter un punto de partida, porque eu tardei 4 ou 5 anos en recompilar para a miña tese textos dispersos de luz, non? Entón, agora estou pechando unha serie de artigos sobre os seus primeiros poemas da década dos 40, pero aquí hai moitísimo material sobre o cal se pode investigar, facer artigos académicos, incluso a mellor algún traballo, un TFG, un TFM. Entón, creo que ten esa doble lectura.
E também nos resulta muito curioso a questão do projeto editorial no quesito ilustração, né? Sí, Se você puder comentar um pouquinho sobre isso, como que foi a criação, como que foram a escolha também das imagens, a a ver, produção. foi complicado porque, a ver, a xente que coñece bastante a Luz sabe que foi principalmente poeta, xa os que coñecen algo máis de Luz, xa público así máis experto, máis lector, saben que ten ensaios, de feito, o seu discurso para entrar na Real Academia Galega é unha especie de conversa con Rosalía de Castro, pero ten ensaio sobre Rosalía de Castro, sobre os poetas medievais, é dicir, tamén foi ensaísta, pero xa menos xente empeza a saber que tiña artigos xornalísticos e ilustracións. Ben, a xente, e aquí, de feito, despois hai un apartadiño que me gustaría ler, por si vos sente a curiosidade, pero a xente que coñece as súas ilustracións, coñece este tipo de ilustracións, que ven sendo do mesmo estilo que na portada, non? Hai moita ilustración en cor, de figuras femininas, etc. Vale, ilustracións, bueno, moi potentes visualmente, etc. Claro, aquí surden varias cousiñas. Por unha banda, que houve que facer unha escolla, non de ilustracións. Pero hai como un pouco máis de 100 ilustracións e isto, á hora de maquetar, foi un reto. Porque, claro, normalmente neste tipo de coleccións de ensaio non hai tantas ilustracións. Entón, foi un reto editorial, un reto para maquetar e teño que volver a agradecer a Xulio e Diana de Medulia a súa paciencia constante, porque eu dicía, non, aquí hai que cambiar un poquinho esta imaxe, aquí hai que... O sea, tuveron moitísima paciencia. E, sobre todo, e aquí tamén é mérito deles, que non meu, non se pode apreciar seguramente dende aí, pero a calidade do papel é impresionante. É dicir, eu cando recibín o libro na casa e vin a calidade do papel, a calidade das ilustracións que se mostraban, tamén fai lucir moito máis este traballo de Luz. Medulia tiña moito interese en eso, en que se visen estas ilustracións menos coñecidas de Luz, non? Entón o libro ten unha componente visual moi potente. E, de feito, como estou buscando aquí unhas páxinas, esas ilustracións que vos ensinei, bueno, había algunhas en branco e negro, pero todas andan a partir dos 80. Isto ven sendo década dos 80, principalmente, e despois hai máis ilustracións. Pero eu, persoalmente, nos anos que estiven investigando a Luz, non atopei ilustracións, pois mira, as primeiras, eso dos 80, previas, non? Entón, cheguei un día a unha biblioteca e investigando na hemeroteca, bueno, horas e horas, atopeime con que vin que podía haber máis ilustracións previas, non? Entonces, se vos parece, leovos un fragmento da páxina 38-39, porque creo que tamén pode darvos un pouco esa sensación de ver como é o plantexamento, non? Entón, o primeiro día dedicado a ese que facer, descubrín que Plumas e Letras Gallegas era unha sección semanal que aparecía os sábados na publicación vespertina La Noche, para visibilizar as creacións literarias dos escritores da nosa terra, tanto en galego como en castelán. E tras iso, chega o primeiro avance desa fase de investigación. Nunhas páxinas desta sección do ano 1946 aparecía unha presentación da polifacética ribadense, na que se mencionaba que ia a colaborar compartindo poemas. Algunos de ellos acompañados de artísticas ilustraciones de la misma, porque Luz Pozo Garza, temperamento esencialmente artístico, que tan alto raya en la poesía, acierta también a plasmar la belleza en el dibujo. Tras ler estas palabras, entrei en automático a buscar as súas primeiras ilustracións, o ser consciente de que para o mundo non existían, pois as poucas persoas que sabían da faceta ilustradora de Luz só coñecían os deseños de décadas bastante posteriores. Estaba a piques de abrir unha porta ao pasado desde unha biblioteca. Estaba a piques de facer maxia e non podía evitar sentirme como Hermione Granger, esa Muggle, rata de biblioteca, a que admiraba desde nena. A páxina web estaba cargando. 3, 2, 1. E apareceu a ilustración máis antiga coñecida de Luz Pozo Garza, publicada no 1946. É unha ilustración totalmente con estilo totalmente diferente aos que se coñecen dela, non? Entón, este tamén así un pouquiño, pois, o ritmo da obra. E aproveitando também que você já mencionou o nome das pessoas responsáveis, né, por fazer esse projeto, principalmente essa questão gráfica acontecer,
Que outras pessoas contribuíram para a confecção desse livro? A ver, as persoas que máis tempo invertiron de maneira moi directa son as dúas persoas que prologaron o libro, non? Que son Amancio Liñares, que ademais creo que tes o prazer de coñecer, de Negreira, e despois que é un historiador de Negreira, e por outro, veciño meu, e por outra banda María Rei, que é profesora de literatura galega, foi a miña profesora de instituto, foi unha das grandes profesoras que tiven de literatura grandes con mayúscula, e eles, claro, fixeronme o prólogo do libro, ademais tiveron a xentileza de facer unha revisión, pois, das grallas, non? Que ao final, cando, por moito que leas un texto teu, chega un momento que non tes a capacidade para ver grallas fotográficas, etc. De momento foron os que máis tempo dedicaron até o de agora, e tamén os que van a dedicar unha gran parte do tempo, porque vanme acompañar a varias presentacións. De feito, xa podo anunciar que está confirmada, que me foi moita ilusión, a primeira presentación do libro vai a ser en Negrera, a miña terra de nacemento, o venres 2 de outubro, nunhas semaniñas ás 8 da tarde no auditorio, e eles van estar ali. Entón, realmente son as persoas que están máis directamente vencelladas a este libro, que están, pois, que o leron, que fixeron o prólogo, que de feito me están aconsellando bastante a como facer a promoción, porque é un terreo no que eu non teño experiencia, entón, pois, a eles dous que lles teño que dar, pois, un moi grande agradecemento e acho que público, ademais. É sempre bom mesmo. Né, atrás desses projetos assim tão interessantes sempre tem muitas pessoas Moitas. envolvidas. E uma curiosidade, né? Em que momento sua tese vira esse livro, né? Como que foi esse processo? Porque me parece muito curioso, né? Geralmente quando a gente termina um doutorado, a nossa tese é um pouco retalhada em artigos acadêmicos, mas a sua vai para um outro lugar. E por que eu estou perguntando isso? Porque uma curiosidade também que me apareceu é a questão do tempo. Em quanto tempo você conseguiu esboçar, ensaiar esse caminho, né, que você percorreu? Porque tem muita pesquisa, né? Dá para ver pelos recortes, pelos materiais que você usa, a parte acadêmica, né? Mas a parte literária também é um grande investimento da nossa parte, da nossa energia. Então, como que foi essa criação? Pois é unha creación bastante anecdótica porque o comezo real foi por culpa da COVID. É dicir, a ver, eu é certo que cando rematei a tese a defendín unha das persoas do tribunal, que, bueno, Armando Requeixo, que tamén é unha persoa que xa se ofreciu a presentarme, acompañarme nunha presentación, etc. Naquel momento de defensa díxome que lle parecía pois un traballo que tiña que ver a luz nesa doble sentido da palabra, tan poético neste caso de Luz Pozo, que era un traballo que ademais era interesante que se coñecese pola relevancia de Luz Pozo Garza, e ademais polo traballo que había detrás pola miña parte de recompilar e exhumar textos. Pero claro, eu nese momento supoño que, bueno, todas as persoas que pasastes por este tipo de procesos académicos, cando acabas un doutoramento, estás agotada, tamén como que queres tomar un pouco de distancia dese proceso tan longo e tan intenso, non? Eu, sabes, de primeiro momento que non vía claro era publicalo como tiña na tese, porque ao final as 600 páxinas só se van a chegar os expertos de Luz Pozo que queren seguir investigando. Pero eu quería que fose algo divulgativo, en parte porque creo que a apaixoante trayectoria de Luz o merece, non? Porque, aparte de todo o que fixo, que poñer o mérito de que foi, sendo muller, nunha época de dictadura. Principalmente, gran parte da súa creación era unha época de dictadura. Unha muller, pois, bueno, máis achegada ao rural galego que a cidade, bueno, un pouco a medio camiño, non? É moi inspiradora. Entón, eu quería que fose algo que se achegase a xente, algo que pudese ler alguén que non fose un experto no tema. Pero deixeno repusar, non sei, máis ou menos, penso que 2 anos. Pero levaba aí coa idea de que tiña que facer algo, que tiña que quitar adiante o proxecto, etc. Entón, enfermei de COVID, non me atopaba mal, era asintomática, pero tiña medo de contagiar na casa. Entón, pois, marchei uns días a unha casa familiar que, bueno, na que podía eu estar soa. Marchei sen reflexionar, eu non quería contagiar a ninguén e de repente non reflexionei que non había internet, que non tiña libros na casa, que non tiña televisión. E de repente vime ali, pois, varios días, con mal tempo, ademais, atmosférico, sen moito que facer. E eu
miro como un sinal. É certo que son bastante para estas cousas, quero ver sinais por todos os lados e dicen, non, isto é sinal, é o momento, non? Entón, ata non levar o portátil, tiña que escribir na tablet, sen teclado, hasta foi todo así moi rudimentario. E foi cando tirei de papel e empecé a facer como un croquis. E dixen, ui, isto parece así como un croquis policial. E foi así todo vindo un pouquiño, e a verdade é que dunha vez que fun pensando, bueno, si, pois, como formato policial, quero dar poucos datos para un lector que non sexa experto para que non se agobie. Entón, o meu texto, o carácter de detective negreira que vai reflexionando, son textos pouco densos. Pero para aqueles que queiran aprofundar, todos os textos de luz que eu partillo vistalizados ofrecen esa densidade que non ofrece a voz narradora. Entón, de aí a doble lectura. E fun tirando por aí, fun tirando, e a verdade é que a escrita, tardei como 2 meses na escrita. Pero claro, realmente non é que eu fose rápida, é que levaba prácticamente 6, 7 anos co tema. Entón, claro, realmente os contidos xa estaban aí. Pero foi, ademais, para mí moi interesante ir facendo os podcasts, os audios, porque me fixo tamén reencontrarme un pouco co xornalismo que levaba xa algún tempo aparcado. E como tem sido a recepção? Os comentários? Pois a ver, a verdade é que de momento están sendo moi interesantes. Hai aínda, teño pouco feedback aínda porque o libro saíu a mediados de xullo, tendo en conta que pilla as vacacións polo medio, non? Pero estáme gustando moitísimo, que vexo que hai dúas cousas que están causando moita sorpresa. A primeira delas é este formato multidisciplinar, non? É dicir, non parece un ensaio, simplemente sabendo así non parece un ensaio, con podcast, con imaxes, con eso, con fichas policiais, con estadísticas, pero estadísticas como nun tabuleiro de policial, etc. E por outra banda, está chamando moita atención que nun libro que en teoría é un ensaio divulgativo haxa unha presencia dunha narradora, ademais en feminino, non? Entón, sí que vexo que hai xente que o mellor o empezou a ler porque era un libro meu e son persoas próximas, pero que o collían con medo porque o mellor non estaban afeitos ao formato dun ensaio, e dimo, pero é que é unha lectura que se fai asilmente, é unha lectura que non é densa, é unha lectura que non é para nada o que esperábamos. Entón, eu creo que é un libro sobre o cal non se poden ter moitas expectativas porque non vai ser o que se espera. Outra cousa é que sea algo positivo ou negativo isto, pero que ten un formato tan peculiar, é unha voz narradora feminina, unha investigadora policial, con audios, etcétera, que non é o habitual. Outra cousa haberá que ver se os seguintes lectores que me vayan facendo un feedback pois me digan se isto foi positivo ou negativo. De momento, sorprendeu de maneira positiva. Pero bueno, xa me iredes comentando cando teña o libro, pois a vosa percepción aí. E Cristina, essa foi sua primeira empreitada literária ou você já tinha se aventurado nessa área antes? Porque a gente conhece muito da escrita acadêmica, né? Então, claro, sí, a ver, grande surpresa. como libro é o primeiro que teño e que me fai moitísima ilusión, de feito non era consciente da ilusión que me podería facer ata que o recibín na casa, o sea, non houbo palabras, non? Pero sí que, por exemplo, en Eco, que de feito está moi vinculada a Luz Pozo Garza porque é unha das revistas nas que ela participou, é unha revista ademais moi importante na obra de Luz. De feito, estou pendente, penso que no vindeiro número vai sair unha entrevista que me fixeron porque colaborou en Eco durante 15 anos, esta é a revista Eco. Xa eu tiña escrito dúas columnas na sección de cultura divulgativas, pero xa con grandes improntas literarias, non? Pero como literatura en tal, a miña primeira obra na que me adentrei foi un texto teatral que fixen na pandemia. De feito, recibiu o primeiro premio da Universidade de Santiago do concurso Mazarelos, que se chaman As aldeas non deben apagarse, que é unha obra teatral sobre a temática do COVID, pero tamén que chamou a atención o xurado cando elixiu o tema, porque ten unha perspectiva bastante cómica, é dicir, nun momento que iso foi en plena pandemia, que se convocou o concurso, daba igual o xénero no que escribías, pero tiña que ser un texto literario sobre o COVID,
bueno, a COVID, eu fixen un texto teatral no que hai moitos momentos de gags no que o lector, o potencial público, se representa, se ríe. Entón, sí que é certo que xa me achegara a única vez que fixen así algo literario con idea de que se lera, mandei no concurso bueno, e tuvo unha boa acollida porque recibo o primeiro premio. De feito, está tamén na miña web disponible, que é cristinanegra.es, pero quitando esa breve incursión, nunca fixera nada máis así con intención de que se lese, non? Entón, nada, prácticamente, como quen di, pois é a miña primeira obra literaria. Que incrível, que incrível. Estou ansiosa para ler. O que mais que você pode nos contar sobre o livro? Pois que agora mesmo estou en plena etapa de promoción do libro, non? Ora que en setembro aquí, pois en Galiza, volta toda a normalidade. Estou, pois, por exemplo, con campañas de envío de información a institutos, aos departamentos de galego, tamén á Escola de Idiomas, non? Aquí de Galicia. De feito, hai unha escola de idiomas co nome de Luz Pozo Garza, mandando, pois, esa información sobre o libro, sobre a posibilidade de que eu presento, teña unha conversa cos lectores. Estou tamén pendente deso, de varias publicacións en medios sobre entrevistas, sobre o libro, e sobre todo preparando as presentacións físicas, non? Eso, Negreira está confirmada, Berta Miráns está apalabrada, Santa Comba está apalabrada, estamos empezando nese ritmo. Esa, para finalizar, non? E tampouco demorar isto moito, porque a idea é que a xente quede con curiosidade e o compre, non que desvele eu xa todo, que fixen un vídeo promocional que creo que Xoán debe ter por aí a man nos controles, que é un vídeo de minuto e medio que creo que tamén serve, por unha banda, como esa captatio benevolente, non, da atención dos receptores, pero que tamén para que se fagan unha idea do que poden esperar deste libro. Entón, eu creo que pode ser xa, despois de dar grazas outra vez á asociación pola invitación e tamén a todas as persoas familiares que me apoian neste proxecto, principalmente o meu marido, que sempre está facendo todo o posible para que eu poida conciliar. E aquí tamén un guiño a Luz Pozo Garza. Figura inspiradora. Ela quitou moitísimos proxectos culturais adiante sendo nai e traballando. E eu, é verdade que cando comecei a investigación estaba embarazada da primeira nena, tiño 2 fillos, e tiña un pouco medo de que coa maternidade non poidese ou non me animase a seguir facendo cousiñas. E esos medos, a medida que eu iba coñecendo a trayectoria de Luz, foron quedando atrás, porque ela quitou proxectos sendo nai. Entón, nada, agradecer iso ao meu marido, que me axuda sempre a compaxinar crianza con investigación e literatura, a IEG, nada, que estou aquí para calquera persoa que me queira facer chegar pois a súa visión do libro. Vale, graciñas. Pum, pum. Pum, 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 pum. Se nese momento o meu corazón fose un ritmo, sería o dunha batucada con aires de samba. Porén, cunha calma finxida, abrín unha das caixas e fíxose a maxia. Ali estaban os documentos que tanto precisaba. Parabéns, Cristina. Incrível o projeto, né? Eu fico pensando no trabalho que deve ter dado por ele ser multidisciplinar. Que bom que você tem essa formação também multidisciplinar, isso se vê muito, né? Em cada detalhe. Parabéns pelo livro.
Não sei se você gostaria de falar mais alguma coisa antes da gente encerrar. Não sei se também se tem algum comentário no nosso chat ao vivo. Bom, também se não tiver, não tem problema. Os comentários eles ficam lá, a gente pode responder depois. Em nome da associação, eu queria te agradecer, dizer que é um prazer te escutar sempre. A gente sempre aprende muito contigo. E quando você tiver um novo projeto, a gente espera também receber para poder divulgar aqui. Deixamos também o link do seu site para as pessoas poderem ter acesso a essas informações, a essas publicações e acompanhar também sua vida acadêmica e literária. Bueno, pois moitísimas grazas e nada, sempre é un placer ter un foro onde se pode difundir sobre a cultura galega, pois tan necesario para falar do noso, sobre todo, sen fronteiras, non? Como son estes encontros. Así que moitísimas grazas e no que eu poida en algún momento pois axudar, contribuir ou resolver dúbidas, etcétera, pois fico aquí para quen o precise. Moitas grazas. Perfeito. Vamos encerrar a atividade de hoje. Agradeço a todos e a todas que estiveram conosco aqui ao vivo e a quem vai assistir esse vídeo posteriormente. Fiquem atentos às nossas redes sociais, né? Estamos divulgando todas as atividades, os encontros da IEG, né? São uma atividade regular, então mês que vem teremos outra. E também não posso deixar de comentar que já abriram as inscrições dos simpósios do nosso congresso, que já tem data, inclusive a data foi alterada. Estejam atentos a isso também. 7, mas em setembro. Então, fiquem ligados, né? E se inscrevam para a gente também fazer esse encontro acontecer de maneira presencial. É isso, muito obrigada, até a próxima. Hasta logo.